Estamos verdadeiramente satisfeitos, a pesar da chuvia, pois de todos estes días nos cuales estuvemos fundamentalmente nas rúas, estuvemos nos espacios, constanos ademais que acompañando a moitas familias facendo estes dobletes de ás 5 da tarde nunha función de teatro, ás 7:30 correndo para o auditorio, e isto nos parece que é facer cidade, é facer unha cidade participativa e tamén dar esa alternativa que nos obliga aos ciudadanos de formar as futuras xeracións. Como cada año, la apertura del Belén de Baltar marcó el inicio de la programación navideña del concello. El certamen de panxoliñas, la mostra de teatro infantil, los conciertos de la banda municipal y, por supuesto, la cabalgata de Reyes formaron parte de esa programación que llegó a contar con más de 20.000 participantes. Eu creo que é unha boa oferta cultural para a cidade, moi centrada, insisto, nas familias, moi centrada nos máis pequenos. É gustoso que os ourensáns, que as familias se acheguen e teñan uns lugares onde participar cos seus fillos para facer, eu creo que máis creativas e, sobre todo, máis lúdicas e en formación as actividades das vacacións de Nadal.